Venga. ¡Selfie! Ai, que aburrimento. A que poderíamos xogar? Facemos a croqueta pola erva. Non, Rafa, xa estou canso de xogar a iso. Non, Nina, tampouco quero xogar outra vez á pelota. A ver que encontro por aquí... Xa o teño! Por que non xogamos aos disfraces? Aos disfraces? Ajá, eliximos un tema e cada un fai o seu propio disfrace. E facemos un concurso para ver cal é o mellor. Que vos parece? Ra, fantástico! E podemos pedirlle a Fante que faga de xuiz? Poderíamos disfrazarnos de astronautas. E se nos disfrazamos de insectos radioactivos? Non sei, non o vexo. Pelota! É un disfrace moi bo, Nina, pero ti tes vantaxe para ir de pelota, así que case mellor non. Xa sei, por que non nos disfrazamos das estacións do ano? Son 4, coma nós. Estupendo! Hoxe vou me disfrazar. Aínda que non é carnaval. Hoxe vou me disfrazar. Aínda que non é carnaval. Pra un bonito disfrace eu elixo verán. Eu de outono vou me vestir, a ver de que son capaz. A primavera serei eu xa, hei de alucinar. E o inverno será especial, se Nina quere xogar. Hoxe vou me disfrazar. Aínda que non é carnaval. Quedamos ás 5 no outeiro de Fante. O que non estea a tempo queda fora do concurso. Vale? Veña, a disfrazarse. Hola, Fante, son Tutu. Oh, my God! Pero que faz metido dentro dunha caixa? É para que non me copien o disfrace. Hola, Fante! Oh, hola, Linda, es ti. Hola, linda, xa verá o meu disfrace, vou gañar. Sí, xa verá o meu. Hello, Nina. Hola, Fante! Ben, xa só falta Rafa. Pois son as 5. Empezamos sen el, por tardón. Pero nada, as normas son as normas. Vale, eu non me meto. Empezamos. Let's go. Temos en primeiro lugar unha fermosa e floreada primavera de Spring. Que bonito disfraz, Linda. Parabéns, congratulations. Pum, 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 pum. Pum. En segundo lugar, Nina trae-nos o inverno, The Winter, en forma de boneco de neve. Precioso, Nina. E para rematar, pom pom. A ti, de que vas disfrazado? Agora veredes.
Anda, pero se é o sol, the sun. Tutu, é o verán. It's the summer. Exacto. Xa, moi chulo, Tutu. Pero veña, quen é o gañador? Seguro que non queredes esperar a Rafa para escoller o mellor disfraz. Quedaramos ás 5 e non sería xusto que el tivese máis tempo ca nós para preparar o seu disfrace. Iso é certo. Tedes que deixar que o pense porque mo puxestes moi difícil. Xa o teño. Que pasa? É que non o queredes saber? Hola, Fante! Ah, Rafa, és ti? Sí, a que o meu disfraz é fabuloso. Pois sí que o é, Rafa, porque todos creemos que eras unha árbore de verdade. É certo, Rafa, é moi chulo. Sen dúbida é o mellor de todos. Parabéns, Rafa. Grazas, colegas. Ata eu mesmo me empezo a sentir como un árbore de verdade. Ei, digo en serio. Pode alguén axudarme a sair do disfrace? É que quedei encaixado.